ese é outro das violencias a nivel estrutural, vale? Que temos que loitar contra elas. Pero se ademais é unha nai monomarental, é dicir, que ten un neno ela sola. Todos eses factores interseccionan e fai que estean nun grado máis elevado de vulnerabilidade. Entendemos como funciona o que é a teoría da interseccionalidade? Entón, cando se fala de doble discriminación ou triple discriminación, é dicir, hai que analizar todos os factores. Depende, analicemos todo, porque non é o mismo que eu mellor estea cobrando unha pensión de 2.500 euros, porque queiramos ou non queiramos, a situación económica é diferente que estea cobrando unha pensión de 350 euros. Vale? O grado de vulnerabilidade sí que aumenta. Entendemos o tema da teoría de interseccionalidade. Estou explicando así, moi resumidinho, para que podamos entender por que as persoas poden estar en un grado de vulnerabilidade máis elevado según os factores e onde interseccionan. Vale? Entendemos eso? Vale. Dentro do día a día tamén falamos destas violencias. A violencia física, como empurróns, golpes, illamento físico, echar alguén nun lugar, cuspir ou biliscar, malleiras. Temos violencia psicolóxica, humillacións, alcumes despectivos, a coxa, a inválida, a cega, a xorda. Eso pasa, está a orde do día. Decíamos ao principio, temos que quitar as etiquetas. Hai que dirigirse á persona con o seu nombre e as súas características e analizar cales son as necesidades que ten para que dar eses apoios para que estea en igualdade de condicións. Temos aí a violencia no ámbito educativo, pois a nivel sexual, pois comentarios ou bromas sexuais ofensivas, xestos obscenos, asumíos, difusión de rumores sobre a vida sexual, todo o tema de violacións, etc. Pois isto temos que ter tamén en consideración, vale? Isto é importantísimo. Temos que ter en conta o tema da violencia digital, que está a orden do día, vale? Está a orden do día. Cada vez hai máis talleres específicos para saber como eu podo axudar aos meus fillos a que se poidan proteger, como pais e como nais, como se poidan proteger. Porque as mulleres con discapacidade, este porcentaxe é moito máis elevado. É dicir, porque teñen a autoestima máis baixa, teñen necesidade máis de cariño, de apoio, entón intercambian fotos, intercambian diferentes por material, que iso a ver perjudicar e, por exemplo, dentro do que é a seguridade digital, dentro do que é o corpo